Galicia, que é o país dos 1000 ríos, ten agua abonda para estudiar nomes e máis nomes. Hai moitas motivacións para que a xente lle dea nome a un río. As principais son as que aluden á natureza do val ou das terras polas que o río corre. Hai, por exemplo, moito río das Pedras, ríos alusivos, nomes alusivos á fauna do río. Hai o río das Troitas, hai o río Troiteiro. O Miño, o noso padre Miño, teñenlle colgado 7 ou 8 etimoloxías distintas. Por exemplo, tense falado do minio, do óxido, o mineral que trouxo aquí, por suposto, aos romanos, non? Pero o Miño tamén pode ser o río da corrente sinuosa, tamén pode ser o río da montaña, tamén pode ser o río suave, apacible. E, por suposto, moitas veces o río non é máis que o río. Eu teño unha experiencia curiosa de pescantín por aquí e por alá, de preguntarlle á xente da ribeira do río como se chama. Dice, o río. Dice, pero o río. Non necesitan darlle outro nome que o río. Ben falado. Lugar onde medra a herba e pastan as vacas. Prado. Ves como sabes? Cunqueiro chamoulle a Galicia o país dos 1000 ríos, así que é natural que na nosa fala haxa moitas referencias a eles. Cando queremos decir que alguén quedou completamente mollado, decimos quedou como a troita no río. E cando queremos decir que non é esa a cuestión da que estamos a falar e debater, decimos non vai por aí a auga ao río. A canle dun río non é a que vemos todos os días, é ese outro territorio que o río ocupa nas grandes enchentes de 40 en 40 anos. Cando o río vai por fora, a forza da auga arrasa con todo e destrúe todo. Por iso di un refrán, o que á beira do río mora, unhas veces canta e outras veces chora. A hora de facer unha casa, se lle fixeran caso aos refráns, algúns aforraban diñeiro. Abor,